A Xunta de Galicia e o Concello de Cambados inauguraron as novas instalacións do Colexio de San Tomé, unha obra froito da colaboración entre ambas administracións e que permite dotar o centro de novos espazos como un comedor escolar, un servizo para persoas con mobilidade reducida e un local para a AMPA. Unha demanda da comunidade educativa que por fin se fixo realidade. E non só comedor, senón como poden comprobar agora, pois hai outros espacios como son baños adaptados, incluso tamén un espazo para a AMPA e outros pequenos espazos que van ser de utilidade para este colexio. A inauguración estivo marcada pola polémica. Xunta e Concello cruzaron acusacións sobre o motivo polo cal o proxecto tivo que retrasarse. A obra, que ia ser financiada a partes iguais, finalmente foi asumida nun 90% pola Xunta de Galicia, debido a que a prórroga do convenio impediu ao Concello optar as axudas do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Dende a Administración Autonómica sinalan que esta prórroga estaba prevista. Hai unha cousa que chama a atención que dice que non era certo, que é vixencia do convenio, que está aquí clarito, apartado número 7 que dice: o presente convenio entrará en vigor na data da súa sinatura, que terá vixencia o 31 de decembro de 2020. A vixencia do presente convenio poderá prorrogarse coa conformidade expresa das partes intervintes, no caso de que non se rematasen as obras previstas nele. Dende o Concello culpan a Xunta de retrasarse nos prazos. Desde que o Concello de Cambados remitiu toda a documentación no mes de xullo ata que se firma ese convenio, que é no mes de outubro, o 20 de outubro que nos chega ao Concello asinado, pasaron moitos meses nos que a obra sufriu un retraso. Está claro que por incumprimento do contrato por parte da Xunta de Galicia non lle quedaba outro obxecto ou outra solución, evidentemente, que devolverlle ao Concello de Cambados esa cantidade que xa o Concello de Cambados tiña postos a disposición da Xunta de Galicia. A marxe das disputas, ambas administracións mostraron o seu compromiso de seguir colaborando co centro. O Concello contratará 2 monitores para o comedor escolar e manterá as súas tarefas de mantemento. A Xunta de Galicia encargarase de dotar o comedor con todo o equipamento necesario.